empresas privadas e as públicas poidan poñer o seu nome. Algún xeito estamos pedindo, entre liñas, unha subvención. E vai rematar este acto, poño epílogo a este acto de presentación da 13ª edición do Torneo Internacional da cidade de Pontevedra Fútbol Benxamín, o alcalde da cidade, Miguel Ángel Fernández López. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, como todos os anos que van 13, é un placer asistir, polo menos a fase final, que non dá tempo para todo, por traer unha cidade cada vez máis deportiva. Temos eventos todos os fins de semana, internacionais. Este fin de semana houve o espléndido campeonato de gimnasia, campeonato de España, que foi tamén moi participado, e desde logo é unha vía importante para a cidade desde o punto de vista de, en fin, da actividade económica, da promoción, da proxección exterior. Estamos nun momento de crise moi complicada, que non se escapa a ningún de todos os que estades aquí, e, por lo tanto, ainda ten máis mérito a organización deste campeonato por parte da Organización Deportiva 2000, que, en fin, aposta por unhas cidades nas que realmente é onde hai que inculcarle aos nenos pois esa capacidade de competición, de compañerismo, e tamén de alguma maneira que compitan, non? Pois xogadores que moitos deles probablemente sean xogadores de nivel pois estatal ou internacional no futuro, non? E que poidamos con este tipo de eventos no futuro ter unha gran canteira, que a falta non vai facer tanto para o Celta ou para Coruña, e especialmente para Pontevedra, porque non dan os cartos para moitas cousas máis, e eu prefiro sinceramente que exportemos xogadores como no caso de Iago Bouzón, que vaya afora a xogar porque ten un alto nivel de competición, a que importemos xogadores que moitas veces pois é de dificultosa, hai poucas posibilidades de pagar esas cuestións, e ao final despois salen as cousas mal, e ademais se lle dá pouca oportunidade aos equipos da casa, non? Por lo tanto, excelente campeonato, excelente porque promociona a base, neste caso do fútbol, pero de calquer deporte, e que tamén promociona, obviamente, a canteira propia da cidade. Pontevedra é unha cidade cada vez máis deportiva, temos a fortuna, non, de ter o centro de tecnificación deportiva en Pontevedra, de ter a Facultade de Ciencia de Educación Física do Deporte, de ter fisioterapia, de ter moitas cousas nesta cidade que nos van ser unha potencia en moitísimos deportes, non? Por lo tanto, temos que aproveitar ese feito pois para sacar de rentabilidade económica, non? E neste sentido quero destacar a colaboración das tres institucións, de todas as institucións que fan posible campeonatos como este, que fan posible tamén que se celebre aquí o Campeonato de Europa de Triatlón, ou que fan posible outro tipo de actividades deportivas importantes para a cidade, non? É importante ese tema, é importante, e a mí me consta que tanto os patrocinadores privados como as distintas administracións están facendo un esforzo importante para que se lleve adiante este campeonato, que desde logo é un placer asistir polo número de público, pola competitividade sacre que se produce este sábado e o domingo de xunio, e agardemos que non chove, por lo menos para entrega de trofeos, porque leva así como 2, 3 ou 4 anos que chove sempre, pasa aí como caso do triatlón. E logo, pois, eu quero animar aos nenos a que practiquen fútbol, que xoguen, que disfruten, que aprendan uns dos outros, non? Que teñan moita deportividade, e as nais e os pais, especialmente as nais, porque eu sei que as nais son as que máis se encargan de que o neno vayan a adestrar, que vayan con eles a todos os campeonatos, que sin, obviamente, a colaboración dos pais e das nais en deporte, en edade de Benxamín ou cadeto, mesmo juvenil, sería imposible manter a actividade deportiva e a cantidade de competicións que se fan en todo tipo de deportes. Por lo tanto, é moi importante, é unha época especialmente, eu estou esperando que veñen os netos, porque o
por fillos, bueno, ainda teño un 19 que mando con el por aí polo mundo adiante facendo deporte, pero desde logo que unha das cousas que máis me queda na mente de disfrutar e de pasalo ben, pois cando acompañaba os meus fillos nas distintas competicións por aí, sempre é algo moi agradable que además conoces a moita xente, non? Por lo tanto, ánimo a todos e especialmente ao Partido 2000 e os equipos de aquí de Pontevedra, que estamos aquí, de Pontevedra e Figueiredo, tamén de Pontevedra, da que sea a provincia, non? Da que sea do Concello de Vilaboa, pois que teña moito éxito e que poidamos aí competir cada vez máis en igualdade de oportunidades como estos espléndidos equipos que nos veñen de fora, e además hai que agradecerle tamén o esforzo que fan, porque nesta época de crisis non é fácil mover a tanto neno un par de días fora da súa cidade. Moitas gracias a todos.